O mandil, símbolo da historia das nosas mulleres, das nosas aboas e das nosas superheroínas. Son o mandil e vou vos contar a miña historia. Sempre fui un amigo da muller. Bueno, xa non sei se amigo ou inimigo. Ela debía cuidar o seu marido, dos seus fillos e da súa casa. Eu era o seu aliado. De cadros ou liso e de poucas cores. Precisábame para todo. Eles non vivían sen min. Eu sen ela. Non tiña sentido. Ás veces penso que nunca lle axudei como cría que o estaba facendo. Era, e quizais, o sigo sendo, o reflexo da súa... Opresión. Acoso. Represión. Control. Desigualdade. Obligación. Sometemento. Rexeitamento. Machismo. Acatamento. Maltrato. Xa estou desesperado. Preciso axuda para que todo isto cambie. Igual que todo un soño, pero soñades comigo? Vontade e corazón, todo é posible. superheroínas que sacaron o mundo adiante, das que caeron pero puideron levantarse, e das que quedaron polo camiño, pero as que lles vou a dar vos con todas as miñas forzas.
ser o Mandirque Teatro. Quero ser o que che dea superpoderes. O non máis 25N no CPI Pontevedra. 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia